Síndrome do emperador. Esto suena como moi... Dictadura total. Sí, a verdade que sí. Uf. Síndrome do emprendedor. Emperador. Hostia. Síndrome do emperador. Pode ser como... Yo lo interpreto como algo como que siempre es alguien que piensa que es superior al resto, siempre. Algo En similar. todo momento. Que crees que estás por riba das outras persoas. A ver, eu creo que o síndrome do emperador pode referirse a unha persoa que tenga necesidade de estar dando ordes. Creerse o centro do mundo, o que ten máis poder, máis amizades, máis diñeiro. Creerse que eres o mellor, a diferenza de todo o mundo, de que nadie te pode superar. Me soa moito o síndrome de emperador por persoa de escoitalo por aí, pero non sei o que significa en sí. Pois penso que está relacionado co pois que se te suba o poder. Sí, como sentirte o que manda sempre, que tes a razón en todas as situacións. Eu creo que máis ben é como cando queres dirixir todo o que fai a xente do teu entorno. O síndrome do emperador, tamén coñecido en contextos profesionais como trastorno obediente desafiante, é un patrón de comportamento que mostran algúns nenos, nenas e adolescentes cara a figuras de autoridade, como poden ser pais, nais, titores ou profesorado. Estos nenos e nenas tenden a conseguir todo o que desesan e nunca aceptan un non por resposta. Suelen usar a violencia e a chantaxe cara as figuras de autoridade. Polo tanto, está moi relacionado coa violencia filioparental, xa que é un patrón prolongado durante o tempo e de maneira consciente e intencionada. Algúns signos claves poden ser a rabia, a frustración e o enfado.